Polo menos así saía na serie, Xa teño moitos anos, pero, oye, era así, eu limito o meu comentario da serie, nada máis. Bueno, podes comenzar entón, non? Entendo. Bueno, pois moi bo día a todos e gracias por asistir a esta convocatoria. Eu creo que todos recordan que este mesmo martes coñecemos varios actos vandálicos contra dúas sedes do Partido Popular, concretamente en Sada e en Lalín. E, ademais, no caso de Sada, non era a primeira vez que isto acontece, de feito, neste mes xa van varios ataques ás súas instalacións. E xusto un día despois destes feitos debatíase en comisión neste Parlamento unha proposición non de lei para, entre outros puntos, condenar calquera acto de vandalismo cometido non só contra as sedes do Partido Popular de Galicia, senón contra as de calquera formación política democráticamente constituída. Antes de Lalín e Sada foron sedes como as de Santiago ou a de Lugo as que foron atacadas, o que ao noso entender amosa unha preocupante reiteración nestes lamentables feitos. Estamos ante unha dinámica que compre frear. O Grupo Popular xa pusera de manifesto con anterioridade e mediante iniciativas parlamentarias tamén a súa preocupación pola proliferación de pintadas, polos empapelados, pola ocupación indebida de mobiliario e espacios públicos e privados e tamén por consignas dirixidas a xerar crispación, polarización e alimentar a conflitividade social. Unha preocupación esta que se viu agravada cando este tipo de ataques se produciron en inmobles alleos á actividade política, polo único feito de ser propiedade de militantes dunha determinada formación e como sinalamento do seu compromiso ideolóxico. De aí, pois, a conveniencia de presentar unha nova iniciativa, porque ante situacións como estas, nin vale calar, nin vale poñerse de perfil. Hai que mollarse, e hai que decir ben claro de que lado se está, a favor ou en contra da convivencia democrática, a favor ou en contra do respeto institucional, e que ninguén se confunda. Isto non vai de liberdade de expresión, porque non hai liberdade de expresión que ampare a violencia, nin a imposición simbólica, nin a apropiación ilexítima de espazos alleos. Para quen aínda non o teña claro a estas alturas, a participación política debe desenvolverse sempre dentro do marco democrático e legal. A iniciativa que presentou o Grupo Popular buscaba o acordo unánime, pero non foi posible, porque os do non a todo, unha vez máis, votaron en contra. Voulles ler os 4 puntos da proposición non de lei para que poidan xulgar vostedes por si mesmos. Primeiro, condenar os actos de vandalismo cometidos contra as sedes do Partido Popular de Galicia, así como calquera outro acto de natureza similar dirixido contra sedes de formacións políticas democráticamente constituídas. Voto do BNG en contra. A rexeitar a utilización de mobiliario e espazos públicos ou privados para a colocación de pintadas que non cumpren coa normativa vixente, consignas que teñen o único fin de xerar crispación, polarización e alimentar a conflictividade social por seren contrarias á legalidade e ao respecto debido á convivencia cidadá. Voto do BNG en contra. Amosar a súa vontade de que as forzas políticas se absteñan deste tipo de prácticas e as condenen públicamente cando se produzan como expresión dun compromiso compartido co pluralismo político, o respeto institucional e o uso responsable dos espazos comúns. Voto do BNG en contra. E, por último, a reafirmar o compromiso do Parlamento de Galicia coa defensa dunha participación política respectuosa co marco democrático legal, baseada no diálogo, no respeto ás institucións e na convivencia cidadá. E que votou unha vez o BNG en contra. Pouco ou nada máis se pode decir ao respecto. Vostedes mesmos poden sacar as súas propias conclusións. Pasou o mércores de ceniza, pasou o entroido, e definitivamente o BNG sacou a careta. É unha pena que os de Ana Pontón perdan unha nova oportunidade para abandonar o radicalismo e emprender, por fin, a senda da moderación e, sobre todo, a do respeto institucional. A min, confeso, me tería gustado que todos os partidos nesa comisión estivésemos a unha e amosásemos a mesma vontade a non permitir que se altere o clima de tranquilidade que se vive en Galicia. Porque o que nos corresponde
como servidores públicos, e o que se nos exixe por parte da cidadanía é ser firmes na práctica da política respectuosa, democrática e sempre, sempre legal. Por outra banda, cambiando de tema xa e para rematar, pois tamén me gustaría aproveitar para, se me permiten, afear a actitude que o ministro de Transportes ten para con Galicia. Porque Óscar Puente nunca defrauda, pero sempre para mal. De primeiro, o que lle diría é que deixara de tuitear e que se puxera máis a traballar. Traballar para corrixir o caos ferroviario e prestar un servicio con garantías e de calidade. Traballar para solucionar o pésimo estado da rede de autovías e estradas de titularidade estatal aquí, en Galicia. Traballar para axilizar a posta en marcha da conexión por alta velocidade entre Vigo e o Porto. Traballar que nada ten que ver con escorrer responsabilidades, nin tampouco con endosarlle a outros o que é da súa única e exclusiva competencia. Non é que teña grandes esperanzas, pero gallá que este chamado faga reflexionar o señor ministro sobre o alcance das súas responsabilidades. E pola miña banda, máis nada, quedo a vosa disposición por se queredes formular algunha pregunta ou algunha aclaración sobre este ou calquera outro tema. No, vamos a ver, non sei, primeiro, eu debo lamentar que o BNG non considere serio protexer os dereitos políticos dos cidadáns. Supoño que se refiren aos dereitos políticos dos cidadáns que non comparten ideoloxía co BNG. Así que eu, polo tanto, volvo a reiterar, nos trouxemos unha iniciativa que buscaba condenar eses ataques a sedes do Partido Popular de Galicia, pero tamén condenar calquera ataque contra calquera sede de calquera partido constituído legalmente no noso país. De calquera. Nos abogamos por un respeto da pluralidade e das opinións de todos. De todos. E iso é o que vemos que se está alterando neste momento na Galicia en que vivimos. E vemos que algúns creen que teñen dereitos por enriba dos demais. Dereitos a sinalar persoas polo feito de ser militantes dun partido, dereito a ocupar espazos públicos que deberían de ser todos, dereitos a ensuciar coa súa propaganda, coas súas consignas, espacios que a todos corresponden e que deberían de ser obxeto de respeto e de neutralidade ideolóxica. E iso, desgraciadamente, non está pasando e, polo tanto, nos vimos na obriga de poñelo de manifesto e o vamos seguir facendo, porque tamén yo digo, moito me temo que estes ataques e estas ocupacións de espacio público se van a seguir producindo. O que lle podo asegurar é que o Partido Popular non vai participar dese tipo de actitudes e que así imos condear sempre, afecten a quen afecten e as realice quen a realice. Eu creía que un mínimo consenso democrático implicaría que isto fose compartido por todos os grupos políticos con representación nesta Cámara. Desgraciadamente, unha vez máis, o BNG preferiu retratarse e romper o que debería de ser unha norma básica de convivencia. Eu creo que o presidente debería de falar coa víctima do dado. Tal vez entonces entendese que o que está pasando. Mire, eu onte tuve unha ocasión de falar con algunhas persoas do Corpo da Policía Nacional e simplemente están abochornados. Están abochornados. E creo que a comparación entre ese posicionamento de persoas que forman parte da Policía Nacional e o que está dicindo os responsables políticos dese corpo, pois marca unha diferencia sustancial entre persoas ás que lle doe o corpo e que lamentan profundamente o que está acontecendo polo ataque que supón a credibilidade dun órgano fundamental para a seguridade dos cidadáns e a frivolidade dun goberno incapaz de asumir
a máis mínima responsabilidade. E é certamente triste, porque este non é un caso calquera. Este non é un caso que afecte a outras esferas, afecta ao corpo que ten encomendada a labor principalísima de protexer as víctimas de violencia machista. E, polo tanto, creo que debería amosarse unha especial sensibilidade neste caso. A mí me parece que cada un debería de facer, en fin, unha certa introspección sobre cal é a actuación que ten en relación a este tipo de temas, e me parece que o Goberno de España non pode sentirse orgulloso do que está acontecendo nos últimos días e do que estamos coñecendo nas últimas horas. Así que eu creo que o que debería facer o señor presidente é asumir algún tipo de responsabilidade. A primeira pasaría por cesar o ministro de Interior se que este é incapaz de presentar a súa dimisión, que creo que é o que reclaman as circunstancias que rodean a este lamentable caso. Alguna cousa máis? Non? Pois moitísimas gracias e nos vemos en futuras citas a horas máis.